Ben, bons días a todos e a todas. Non vos podo ver as caras polas máscaras, pero vexo vosos ollos e eu diría que tedes ollos de fame. Non de fame de desnutrición, sino de fame de ganas de comer, non? Porque supoño que levades aquí desde as 9:00, xa pasada unha, o sea que quero empezar agradecéndovos que decidírades aguantar a fame un ratiño máis para escutarme a min, e agradecémosvos tamén por anticipado a atención que estou seguro que vides prestar ao longo desta horiña, que procurarei que non sexa moito máis. Quero dar as grazas tamén aos organizadores polo feito de que me convidaran para poder estar hoxe aquí falándovos de lingua, que é de lo que vou falaré. Vos sodes especialistas en C e en AL. Eu sei máis ou menos o que é, pero non o meu campo, son filólogo e experto. A miña mensaxe de hoxe vai ser moi simple. Eu sei que tedes que atender a rapaces con necesidades educativas especiais, ás veces nenos de altas capacidades, pero supoño que moi maioritariamente nenos que teñen máis ben déficit de capacidades. Nenos que teñen problemas, e moitas veces, con nenos que teñen problemas, o galego lingua, ás veces, interpretase como un problema, non? Eu creo que non debería de estar. O galego, eu estou convencido de que é unha oportunidade, e as oportunidades son para quen as sabe aproveitar. Iso é, en esencia, o que vos vou decir. Vamos a ir vendo de maneira un poquinho máis pormenorizada. Saber identificar as oportunidades é algo moi importante. E eu penso que os galegos como pobo temos algún tipo de déficit nese sentido. Os galegos en xeral somos un pobo moi duro con nós mesmos, e que temos unha certa propensión cara ao negativo. Hoxe, quizá, de casa está un día espectacular, e coméntalo, dice, que día máis bonito está hoxe. E se hai un galego cerca, así sempre fai ese comentario. Sí, pero para a semana estará chulo. Se o que nos indica algo positivo non é galego, se é alguén de fora, moitas veces tendemos a buscar a parte negativa dunha maneira encarnizada. Madrileño que ven por aquí e que comenta, en Galicia tenéis unhas playas maravillosas. Se hai algún galego escoitando que sempre diz, sí, pero agora está moi frío. O mesmo coa paisaxe, que bonito, é todo verde, moi frondoso, está allí, non vai a ser frondoso se sempre está chovendo. Dá a impresión de que sempre buscamos partes negativas donde outros ven cousas positivas. Seguramente que coñecedes este animal, moi común en toda Galicia, é unha gaivota. E é unha gaivota que ten un nome que nos serve para reflexionar e para insistir un pouco no que isto que vos acabo de decir, non? Sabedes que todos os animais e todas as plantas teñen un nome científico que se usan biólogos, ornitólogos, etc., para entenderse entre eles, non? O nome... Es que no sabemos apagamos o volver. Y ya saben apagar otra vez, apagas. Sí, pero antes tenemos que apagar y volver a encender. Cando encender Bueno. funcionou. Mentre se vai encendendo, eu sigo falando. O nome desta gaivota, o nome científico, é Larus ridibundus. Non me importa, podo seguir comentando esta Larus ridibundus é o nome científico, un nome en latín, e a segunda parte, un adxetivo. Esa segunda parte, ridibundus, fai alusión á risa, porque a maneira de grallar desta gaivota, que lle puxo o nome, recordoulle a risa. De feito, en castelán chamase gaviota reidora,
en catalán chamase gavina riallera, en francés chamase mueto curieuse, en inglés chamase logingal, en alemán chamase lachmove, todos eses nomes, dunha maneira ou outra, significan o mesmo, gaivota e río. En galego damos un nome un poquinho distinto, porque o nome patrimonial desta gaivota en galego é gaviota, gaivota chorona. E é algo que non deixa de ser unha anécdota, ¿no? pero serve para reflexionar, porque bueno, por galegos vimos un choro onde outros ven unha risa. E eu creo que coa lingua pasa algo parecido, ¿no? Hai moitos galegos que o ven como algo que non está ben, como un estorbo, unha excrecencia, algo do que hai que desprenderse, ¿no? Afortunadamente non todos, pero hai moita xente que o ve así. Segue sin entender. Bueno, estábamos coa gaivota chorona. Disculpade a interrupción. Decíamos que moitas veces os galegos non choros son lingua, ¿no? E a veces incluso nos sentimos raros polo feito de vivir nunha comunidade na que existen dúas linguas. Algo que é moi común, sabedes que no mundo hai alrededor de 5.000 idiomas. Existen máis ou menos 5.000 linguas. Pero o número de países que existe é bastante menor. Segundo a UNESCO son só 193. Temos unha simple división de 5.000 e 193. Temos como resultado aproximadamente 25. 25 sería máis ou menos o número medio de linguas por país. Non hai prácticamente países monolingües. Hai países nos que existen 2 ou 3 linguas, hai países nos que conviven máis de 800 idiomas. Os galegos non somos raros por ter 2 idiomas. Ao contrario, máis ou menos o 75% da poboación mundial vive en territorios nos que conviven varias linguas. Isto é algo que moita xente sabe, pero é algo que a maior parte do común ignora, porque o que nos venden son territorios monolingües. Pois achegarse un poquinho máis ao Sí, así un poquinho mellor, non? Sí. Ya está. Eu teño bastantes anos, é bastante evidente, e vos podes, en xeral, moito máis novos a mí. Eu estudei nunha escola franquista, onde eu vi, insisto, no de vin, porque é algo que viví realmente, vimos profesores pegar a rapaces por falar galego. Isto é algo que afortunadamente xa non pasa, vivimos na democracia e as democracias amparan dereitos. Os galegos todos temos dereito a usar, oralmente ou por escrito, calquera das dúas linguas oficiais da nosa preferencia, que son galego e castelán. E antes de seguir con isto, gustaría facervos unha pregunta. Gusta vos viaxar? Sí. Ben, imaginade que vos ofrecen unha viaxe a París e unha viaxe a Nova York. Vos que faríades? Vamos a organizar as respostas para verlo un pouco máis claramente e despois vos explico porque vos fago esta pregunta así tan intempestiva. Levantade pola man, por favor, os que iríades a París. Ben, aí está de andar. E agora, por favor, levantade a man os que iríades a Nova York. Casi sempre gana Nova York, supoño que pensamos. Bueno, París está máis cerca. Ahora gustaría que levantarades a man os que pensaste en algún outro tipo de resposta. Dale algo. As dúas. Me ofrecen as dúas. Digo isto porque acabo de comentar, ¿no? En Galicia hai 2 linguas oficiais, galego e castelán. E moita xente non repara neste neste caso, desta pregunta, é unha imaginade que vos ofrece unha viaxe a París e unha viaxe a Nova York. Curiosamente, cando hai 2 posibilidades, de maneira que eu non acabo de entender moi ben porque sentimos obrigados a escoller. Cando moitas veces o escoller non é o máis inteligente, porque ofrecen unha viaxe a París e unha a Nova York, e se gusta viaxar, polo xito sería dicir ir a París e a Nova York. Pero moitas veces tendemos a excluir unha das opcións.
E eu penso que con galego e castelán pasa moitas veces algo parecido. Bueno, eu son do Madrid e eu son do Barça. O fútbol pode ser dos sitios, non? E aquí sería algo parecido. Eu hai unha historia que me gusta moito contar, porque é unha historia que me parece fantástica, non é miña, e na que penso moitas veces cando teño que tomar unha decisión, non? Para evitar, a medida do posible, excluir a alguén. Unha historia que se di que se ten usado en procesos de selección de persoas, ¿no? E neste caso, pues, era unha multinacional, unha empresa moi importante que tiña que cubrir o posto de director de marketing. E, bueno, pues, para decidir a quen lle daban esa praza de director de marketing, o que fixeron foi o que se chamaba un concurso de oposición, ¿no? Un proceso selectivo. Foron moitos os candidatos que se presentaron a esa praza, que era unha plaza moi ben pagada, moi ben considerada, e foron sometendo a distintas probas, que foron eliminatorias, ata que ao final só quedaban 4 candidatos, 4 persoas. Para decidir quen deses 4 ia ser o novo director de marketing, pues, citaronos unha mañá, unha sala de xuntas da empresa, sentáronos ali e dixeronlles algo moi curioso. Dixeronlles, imos vos contar unha historia, cando rematemos de contar a historia, imos vos preguntar que faríades vos, e en función da vosa resposta imos a decidir cal de vos 4 vai a ser o novo director. E a historia que lles contaron foi a seguinte, e conto para vos. Imaginade que volvedes... Non sei por que pasa isto. Imaginademos que volvedes... Tecla L, ¿verdad? No. Escape. Yo sé, el ordenador está prendido. Yo creo que lo puse. Bueno, eu conto vos historia mientras tanto, e a ver se conseguimos conectar. É igual verlo un pouco, que son bastante verlo. Hay otro ahí. O que eles dixeron foi que se imaginaran que saían un día do seu traballo e que volvían a casa, ¿no? E que volvían a casa conducindo o seu descapotable. O detalle do descapotable é importante porque normalmente son coches que teñen sobre as trazas, o conductorio da compañía, ¿no? Ao volver a casa pasaban por diante dunha parada de autobús e nesa parada de autobús atopaban a 3 persoas. E as 3 persoas les facían sinal de que paraban. E ves no teu descapotable, volves a casa e nesa parada de autobús hai 3 persoas que che fan sinal de que te deteñas. Deteste e esas 3 persoas che piden o mesmo, que as leves. Para... Ahora debería de ir. Sí, esto ya está en la diapositiva. Muy bien, de acuerdo. Por aquí. Nesa parada de autobús hai 3 persoas. A primeira delas é unha señora maior que di que se atopa enferma e que pide que por favor a levedes porque se encontra moi mal, ¿no? A segunda das persoas que están na parada do autobús é, curiosamente, o vosso mellor amigo ou amiga que ten que ir mañá nos papéis e que tamén vos pide que levedes urgentemente ao centro. E a terceira das persoas que están na parada do autobús é un frechazo, ¿no? Un rapaz, unha rapaza, como que irades, que vos gusta moito, que vos sentides perdidamente enamorados, e non só eso, sino que percibides que vos tamén lle gustades. Esta foi a historia que lles contaron. E despois dixeronlle, vos, que faríades? O primeiro, os candidatos levantou a man e dixo, vamos a ver, deses 3 casos, hai un que pode ser unha cuestión de vida ou morte. Eu teño moi claro que nunca me perdoaría de esa señora maior que pasase algo porque eu non a levaso. Ben, que é unha boa opción. Cando acabo de falar, esa persoa deuse conta de que a historia non era tan inocente como parecía. Porque en función do que ti escollías, deixabas ver un pouco como eras. Este probablemente fose un director de marketing boa persoa, preocupado polos seus empregados, alguén considerado, alguén bondadoso, non a mellor moi fiel a empresa, o mellor non moi emprendedor. O segundo dos candidatos dixo algo distinto. Dixo, home, moi mal mellor amigo sería se deixo tirado o meu mellor amigo.
Desas 3 persoas é o único que coñezo, é o único que lle debo favores de consideración. Por lo tanto, tenho moi claro que a miña opción sería por o meu mellor amigo. Tamén hai unha boa resposta. Esta persoa sería probablemente alguén moi fiel presa, non se iría coa competencia. O mellor non sería necesariamente moi boa persoa, o a mellor non moi avistado. O terceiro dos candidatos dixo algo distinto. Que, bueno, vamos a ver, isto é un concurso para ser director de marketing. E na vida hai oportunidades que cando aparecen non se poden deixar pasar. De maneira que eu teño claro, en ese caso, que realmente porque sería o miña vida. Non sei se a señora maior está tan mal, pero di que está, e o meu mellor amigo, polo feito de ser, debería de comprender. Son respostas posibles e as 3 son correctas. E os que seguro de que vos tamén pensastes cal sería a vosa resposta. É importante saber que o posto de traballo deron o cuarto candidato, verdade, os que eran 4. O cuarto candidato deu a mellor resposta, a máis lógica, pero non a máis evidente. E ele dixo simplemente: home, o que eu faría sería deixarle as chaves do descapotable ao meu mellor amigo para que levase a señora maior ao hospital e eu quedaría co amor do meu amigo. Deuse conta de que ás veces o importante é non escoller, sobre todo cando alguén pode quedarse aquí. E eu penso que os galegos inteligentes tamén nos damos conta, ou nos deberíamos dar conta, de que ter 2 linguas é indiscutiblemente mellor que ter unha só. E que unha non exclue a outra, porque en cuestión de lingua, desde logo, o importante é unha. Entón, moi rapidamente, gustaríame reflexionar sobre 3 cousas, porque podemos escoller ou non escoller, pero unha das cousas que podemos decir é: a mí só me interesa unha. E moita xente que opina así. Ben, se ti opinas así, hai 3 cousas que é necesario que saibas. A primeira delas é que as nosas escollas solen ter consecuencias. A segunda, que as linguas serven para algo máis que falar. E a terceira, que hai variables que nos condicionan. Case nunca somos tan libres a hora de decidir como pensamos que somos. Vamos moi rapidamente con estas 3 e despois producir a primeira. Empezamos coa primeira. Decíamos que vivimos nunha comunidade na que existen 2 linguas oficiais. O galego, que é a lingua oficial e propia deste territorio, e o castelán, que tamén é oficial en Galicia porque é oficial en todos os estados. As linguas existen, e isto é unha tontería, pero é unha tontería na que muitas veces non se pensa. As linguas existen porque hai xente que as fala. Se unha lingua deixa de falarse, se os seus falantes lle perden lei, esa lingua pode desaparecer. Vamos a facer un exercicio de imaginación e vamos a pensar que todos os galegos nos ponemos de acordo e decidimos que o galego non nos interesa. Pero que sexa. Hai muchísimas razóns, hai xente que ten millóns de razóns para decir que o galego non vale para nada, é unha lingua moi personal, etc. Vamos a pensar un pouquinho de concentración, algo así. Probablemente sería imposible, e no caso de que fose posible, precisaría de varias xeracións, pero se nos ponemos de acordo niso, ao cabo dos anos, en Galicia só se falaría castelán. Incluso os vellos máis vellos das aldeas máis remotas xa só falarían castelán. Agora temos que preguntarnos se unha Galicia así nos ia gustar máis ou menos que temos. E é unha resposta, unha pregunta que cada quen lle ten que dar a súa propia resposta. Hai que saber que as linguas son creacións moi frágiles, moito máis do que pensamos, e que existen na boca dos falantes. Se unha lingua deixa de usarse, se unha lingua deixa de ter aprecio por parte da comunidade que fala, esa lingua pode desaparecer. Tamén é verdade que no caso do galego estamos moito máis longe de que pase iso do que normalmente pensamos ou nos van creer. Decíamos antes que no mundo existen sobre 5.000 linguas. 5.000 é un número moi grande e a veces números grandes tenden a ser abstractos. Podemos pensar en 5.000 se pensamos nunha estrada recta de 5.000 metros, 5 kilómetros. 5 kilómetros son exactamente 5.000 metros. E podemos facer un ranking de linguas, desas 5.000 linguas, un
balde de pintura e unha brocha, apuntando o nome de cada lingua nun metro. E podemos organizadas por orden alfabética, podemos organizadas por preferencias, por sonidos ou tamén polo número de falantes. Hai que saber que unha lingua non é mellor nin peor polo feito de que falen máis ou menos persoas. Non existen linguas alianzadas e linguas adversadas. Os lingüistas non saben, e algo que a ciencia ainda non se pode explicar, cal é a orixe da linguaxe. Todas as sociedades humanas teñen linguas moi diversas, todas se comunican, pero non se sabe moi ben como os seres humanos desenvolveron. No século pasado, isto intentouse investigar, que fixose en, partindo dunha hipótese de traballo, que era decir, se existen sociedades máis avanzadas e sociedades máis atrasadas, vamos a analizar a lingua de tribus non contactadas do Amazonas ou de tribus de poboacións de África, e o que se descubriu, foi bastante sorprendente, porque ao final concluíuse que todas as linguas tiñan un desenvolvemento similar. É verdade que o vocabulario científico técnico do inglés é máis amplo que o Swahili, pero o Swahili ten posibilidades de comunicación que non ten. Non existen linguas atrasadas nin orientadas. Son todas, curiosamente, moi similares. E, por iso, un pouco unha lingua mellor ou peor porque falen máis ou menos. Pero, vamos a facer un ranking tendo en conta o número de persoas que falan as linguas. No primeiro metro dividiríamos chinés, que é a lingua que falan máis millóns de persoas. No segundo metro, probablemente, inglés, no terceiro hindi, no cuarto español, etc. E cando chegáramos ao kilómetro 5, ao metro 5.000, resulta que en algún sitio estaría escrito en galego. A pregunta é onde? É unha pregunta que eu fago moitas veces nos centros, non? E normalmente casi sempre a resposta vai a partir do 3.000. 3.000 e pico, 4.000 e pico. Teño que aclarar que cando falo de galego, refírome ao galego de Galicia. Non falo de galego portugués. Simplemente o que falamos aquí máis ou menos 2,5 millóns de persoas. Moita xente sorprende comprobar que, segundo este ranking, o galego estaría no posto 136. Insisto, é interesante, pero non é relevante. Un idioma non é mellor ou peor, por o feito de que falen máis ou menos. E isto é simplemente unha maneira de ver. Seguramente todos coñecedes Google, que é un buscador, que todos probablemente usamos alguna vez. Google está disponible en 148 idiomas deses 5.000, e o galego é un deles. Windows, que é un sistema operativo que tamén empregamos moitas persoas, está disponible só en 98 idiomas deses 5.000, e o galego é un deles. Facebook en só 96 linguas desas 5.000, e o galego é unha delas. Gmail, eu teño unha conta de correo de Gmail, e probablemente moitos tamén, só está disponible en 68 idiomas deses 5.000, e o galego é unha delas. A presenza en Internet, temos un ranking de linguas por presenza en Internet, o galego estaría no posto 61 desas 5.000 linguas. Twitter está disponible en 54 idiomas deses 5.000, e o galego é un delas. Hai outros rankings. A UNESCO mantén un índice que se chama Index Traslación, que é un ranking dos idiomas en función dos libros que se traducen a esas linguas. O galego, nese caso, estaría no posto 47 desas 5.000. Temos un idioma que ten todo o necesario para continuar, para pervivir. Pero algo que é imprescindible é o apego dos falantes. Insisto, calquera lingua, a que sexa, pode chegar a desaparecer se deixa de usarse. O inglés foi un idioma que estivo a orde de extinción, porque a lingua guai daquela era o francés. De feito, hai moitísimas palabras francesas en inglés, e pasa un pouco como aquí, non? Hai xente que distingue entre escoba e vasoira. Escoba é a que compra no supermercado, vasoira é a que se fai para xestas, non? En inglés pasa algo parecido. Os ingleses distinguen entre pork e pig. Pig é o animal sucio, e pork, que de orixe francesa, e a carne. O inglés, con todo o que é hoxe en día, tivo un tempo que pasou mal. A nosa lingua, afortunadamente, ten todo o necesario para seguir, pero depende en moi gran medida
da nosa escolla, da escolla dos vosos alumnos, dos vosos estudantes. As linguas non só serven para falar, as linguas evidentemente son sistemas de comunicación, pero son máis. Evidentemente son sistemas de comunicación e o galego podemos entendernos con moitas persoas. É verdade que o peso demográfico do galego non é tan alto como de outras linguas. Pero bueno, o Telugu, por exemplo, que é unha lingua que falan 80 millóns de persoas en varios estados occidentais da India, ten un peso demográfico moito maior. Pero iso hai que contextualizar. Saber falar Telugu, por exemplo, en que falen 80 millóns de persoas, aquí en Galicia non nos outorga moitas posibilidades de comunicación. Sin embargo, falar galego sí, porque segue sendo a lingua mayoritaria. Pero unha lingua serve para falar con moitas persoas, pero serve para máis cousas. A lingua é, entre outras cousas, un dereito. A principal norma de convivencia dos galegos, que é o noso Estatuto de Autonomía, di que todos os galegos temos dereito a falar calquera das dúas linguas oficiais. Para poder exercer ese dereito, é imprescindible ser capaces de. Se os nosos fillos, os nosos alumnos, os rapaces, non lles ensinamos esta lingua, se non aprenden, estamos disfrutando un dereito que lles recoñece esta autonomía, porque ninguén pode falar unha lingua que descoñece ou na que non se sinte cómodo no que ten unha capacidade de libertad. A lingua é un dereito, a lingua contribúe tamén á proxección profesional. E cando falamos desto, casi sempre pensamos só en inglés, pero o galego pasa. Eu participo de hai moitos anos, prácticamente das operacións, as probas CELGA. As probas CELGA presentanse a cada convocatoria máis ou menos 1.500, 1.600 persoas. E examínanse en moi gran medida para ter un certificado de coñecemento de galego que lles permita traballar. Por falar dun caso que eu coñezo ben, que é a Universidade de Santiago de Compostela, onde eu traballo, todas as prazas de persoal de administración e servizos saen con un perfil lingüístico. As persoas que puedan acreditar un determinado nivel de coñecemento de galego, sempre celgas, os cursos antigos de perfeccionamento, non ten ningún problema, pero que non o ten que pasar un exame previo a mesma oposición, o primeiro exame, que é de coñecemento de galego e é eliminatorio. E moita xente que suspende unha oposición porque non supera ese primeiro exame. Quero dicir que a oposición profesional axuda o inglés, o francés, o alemán, pero neste contexto onde vivimos o galego é tamén moi importante, moito máis do que normalmente tendemos a pensar. As linguas son ferramentas de inclusión. Non distinguía moito entre integración e inclusión. É dicir, que puxen inclusión porque me saí, pero podía poner integración, non é ese, non? Non é a miña especialidade. Pero si é así. Nos celgas, por exemplo, hai unha parte de exame que oral, que é unha entrevista. Eu teño feito entrevistas e visto moitas entrevistas. E sempre me sorprende, sobre todo nos niveis máis baixos, os que máis do 50% dos que se presentan non son galegos, a importancia que se lle dá á inclusión cando se les pregunta por que estudas galego, por que te presentas a este exame. Porque hai moita xente que fai por motivos moi variados, porque quere traballar, así, pero moita xente que di é que un galego ou unha galega, ou nos cursos de galego para non galego falantes que facemos na Universidade de Santiago de Compostela para os estudantes, non? É moi común que a xente che diga, eu vivo nun piso con rapaces que falan galego e eu non. E quero aprendelo para non ser diferente, para ser como ser. As linguas todas son ferramentas de inclusión e o galego, por suposto, tamén. As linguas incrementan a riqueza fonética e isto é algo moi importante se vamos a aprender os linguas. Normalmente a nosa capacidade de pronunciar ben os sons é algo que adquirimos nos 2-3 primeiros anos de vida e non moito máis. Despois temos que contentarnos con ese pequeno botín. Se ti
desde pequeno aprendes 2 idiomas, 3 idiomas, vas a ter unha riqueza fonética innata, por decirlo de alguma forma, non innata, pero adquirida nos primeiros anos, que che vai a acompañar toda a vida. Sabedes o chiste de si sabes decir Shakira, sabes decir Sanxenxo, non? Está ben como chiste, pero é bastante falso. Porque si é verdade, si ti queres esforzar, ese fonema xe non existe en castelán, a xente que ven en Madrid, por exemplo, que custa lles traballo, que se te forzas, si podes decir Shakira, pero unha vez que te relaxas, pois acabarás dicindo Xunta de Galicia, o Sanxenxo, ou cosas parecidas. Ese fonema existe en galego, pero tamén en portugués, en francés, en inglés, en turco, romanés, en muchísimas linguas, en alemán, etc. Só por saber pronunciar iso ben, xa paga a pena. Xa paga a pena aprender galego cando es pequeno. Hai moitas outras cousas máis, os enmesbelades do galego son moito máis tamén en inglés. Bueno, sería moi longo e moi aburrido, non, falar de todo isto, pero de cantas máis linguas se parta, muchísimo. E aquí temos sorte e oportunidades de ser capaces, con moi pouco esforzo, de defendernos ben dos linguas. Falar varias linguas incrementa tamén a autoestima. Vos sabedes que os problemas de autoestima na infancia son algo serio e que ten difícil solución, non? Aprender un idioma, ser capaz de desenvolverse na lingua que tamén falan os outros, desde logo, incrementa a autoestima. Aprender unha lingua é algo que sempre se fai de maneira gradual. Non o faz de repente, ninguén pasa de non saber un idioma a saberlo de seguinte, senón que se fai a medida que un vai avanzando e conseguindo pequenos logros. Todos os logros serven para incrementar a autoestima. E para un rapaz que vai vivir nunha comunidade onde, dependendo das zonas, se falan 2 idiomas máis ou menos ou conviven entre eles, eu penso que tamén é importante. Coñecer linguas distintas potencia a tolerancia, que é prácticamente imposible odiar o que se coñece. E aquí vou me deter un poquinho máis polo feito de que pensamos en palabras. E isto penso que é moi importante. É verdade, todos os que temos un cano, un gato, sabemos que tamén pensan, que non falen, pero o pensamento estruturado, o pensamento racional, profundo, estruturase a través de palabras, e as palabras son a clave. José Antonio Marina decía así: a nosa inteligencia é estructuralmente lingüística. Pensamos con palabras, transmitimos conocimiento mediante palabras e organizamos acción mediante ellas. Por eso hai especialistas de AL, porque a audición e o linguaxe son fundamentales. Luis Wittgenstein decía eso: os límites da miña linguaxe son os límites do meu mundo. Si hai déficits lingüísticos, todo parece mal. Por eso os sistemas educativos de todos os países, por lo menos de todos os países occidentais, todos os países da nosa contorna, dan unha importancia fundamental ao linguaxe. Eu, os rapaces digo, e vos dades conta de que cando estudades desde primeiro de primaria ata segundo de bacharelato hai unha única materia da que non vos podedes librar, que é a de lingua. Podes escapar da xeografía, incluso das matemáticas, podes acabar escapando ao curso. Pero a lingua está sempre, porque é a vía de entrada aos pensamentos. Se tes déficits de linguaxe, vas a ter déficit de coñecementos en todo, ademais. Cando hai dificultades de lingua, todos temos hablado a vez, estes xogos que se basean en privacións lingüísticas, que vemos o difícil que é facernos entender, o difícil que é comprender o que os outros intentan dicirnos, non? Pensamos con palabras, e as linguas nese sentido condicionan o noso pensamento, non só por a maneira de falar, senón incluso por a maneira de expresarse, non? E ao mesmo tempo unha gran capacidade lingüística pois damos outras potencialidades, non? Unha lingua diversa é unha diversa discusión da vida, ou saber que idioma é como surgir unha seguridade. E non só polo que son as linguas, senón tamén polo como se escribe. Isto tamén condiciona moitas veces a maneira de ver as cousas. Este logograma chinés significa home.
está composto por dous ideogramas que se unen. Ese primeiro, ese cuadrado de aí, significa campo, e este significa forza. Un home, segundo os agustínos, é alguén que ten forza para lograr un campo. O cal, fala tamén un pouco das orixes da lingua chinesa, non? Que era como, que casi todas, plurais e así. Outros ideogramas son este é o de muller, se vos fixades un pouco, incluso se pode imaginar unha persoa un pouquinho ligada facendo unha reverencia, e este é o de vasoira, que tamén recorda un pouco na maneira unha vasoira de xesta. Se unimos as dúas, muller e vasoira, o significado é esposa. Quero dicir que as linguas condicionan tamén moitas veces, ou son reflexo, unha determinada descripción da sociedade. Incluso as linguas condicionan, ás veces, a nosa maneira de pensar. Se eu vos pido que situedes nun papel ou nun espacio un concepto como presente, pasado, presente e futuro, se agora tiveres que pintar un papel, imaginado seguramente que a medida é así, pasado, presente e futuro, nesa orden. O futuro queda á dereita, a vosa dereita, e o pasado queda á esquerda. Nesta dirección. De feito, se facemos unha busca de pasado, presente e futuro nesa especie de inconsciente colectivo que é Google Images, atopamos iso así, en linguas distintas. Pasado, presente e futuro casi sempre se dispoñen así. Por qué? Por la escrita. Porque escribimos nese sentido. Isto a nos resultaríamos un pouco anómalo, un pouco raro, pero a outros resultaría psicolóxico. Países árabes, por exemplo, que escriben noutra dirección, para eles isto sería normal. E incluso isto, esta disposición, sería anormal para os chineses, que se escribe moitas veces en columnas, arriba. Ben, esta é unha imaxe, non ven ao mellor demasiado a conto, pero esta é unha imaxe da igualdade. E, en canto a linguas, moitas veces o goberno, Xunta de Galicia, que nos ofrece é iso, un trato igual para as tres linguas, galego, castelán e inglés. A igualdade, os que son desiguais, é injusta, porque esa igualdade o único que fai é promover e facer que continue a haber desigualdades. Deberíamos de manter unha política de equidade, que non é igualitaria, pero que acaba sendo moito máis xusta. Por eso, as discriminacións positivas e outras cuestións así. No caso do galego, é necesario políticas de equidade e non de igualdade. Así que vamos, esas son as dúas, aquí un poquinho máis tarde, dar evidencia máis para rematar e entramos por a última parte. Hai variables que nos condicionan. A hora de decidir, todos pensamos que somos capaces de decidir con liberdade. E iso moitas veces é unha ilusión. Vou vos contar unha historia máis, unha historia que a mí me gusta moito tamén e que me parece fantástica. Non é miña, non é miña, é destas cousas que atopas por aí en internet e que dis vaya. Non é unha historia real, pero penso que simplifica moi ben hasta que punto estamos condicionados á hora de ver as cousas e á hora de decidir. Algo que nos condiciona muchísimo son os prejuicios. E os prejuicios existen, todos temos prejuicios. De feito, fala sendo super prejuicio, que é o prejuicio de que os prejuicios eran cousas do pasado e que agora son necesarios. Respecto da lingua, respecto do galego, hai moitos prejuicios que teñen muitísimas. Einstein decía que era moito máis fácil desintegrar un átomo que un prejuicio. E esta historia deixa moi claro que o que son os prejuicios e o potentes que chegan a ser. A historia é a seguinte, a historia de Antón, que é o pai de Enrique, que ten menos de 7 anos, e van os dous un coche de Santiago a la Coruña. Enrique, o neno, vai o seu pai no coche. Pero, chegando a Coruña, ocorre un terrible accidente. Antón, o pai, morre no acto, pero o neno segue con vida. E
unha ambulancia traslado a un hospital. Os médicos do hospital atenden o mellor que poden, pero, dado que se trata de un caso grave, deciden consultar, e para iso ponense en contacto co Hospital Clínico Universitario de Santiago, onde finalmente conseguen falar con eminencia competente. O estado do neno non aconsella o seu traslado, de modo que a eminencia de Santiago que decide viaxar a Coruña en helicóptero. Cando chegan, os médicos do Hospital da Coruña expoñen o caso e dan as grazas por feito que se tratase algo con tanta urxencia. De feito, un dos putativos preguntalle sorprendido polo seu interese no caso e obtén a seguinte sorprendente resposta. Porque o médico, o que lle di, unha eminencia, o que lle di como non vou ir correndo se Enrique é inútil. Esta historia, o día que la contei, foi aparecendo aí, aí a tedes completa. E a historia remata aí. Cando eu ao Inca nos contar a primeira vez, dixo, está mal. Non pode ser. Se correu un accidente, como vai a decir? E a persoa que me contaba dixo menos a historia esta, que estás mal así. E deille voltas, moitas, pero seguiré insistindo en que a historia estaba mal. Ata que me dixo por que a historia estaba mal. A historia está perfecta. O que pasa é que non somos capaces de entendela porque hai un prejuicio que nos afecta. E os prejuicios son moi potentes porque son terranos. Están aí en onde estamos. Vivimos nunha sociedade que nos condiciona a hora de pensar. E vivimos nunha sociedade machista. E é un prejuicio machista que nos impide entender esta historia. Porque ao falar dunha eminencia da Facultade de Medicina tendemos a pensar que un home que pode ser perfectamente unha muller. Eminencia era a nai. Pero non o vemos. E un prejuicio machista que afecta a todo o mundo tamén. E a hora de pensar en lingua hai muchísimos prejuicios deste tipo. Muitas cousas que nos condicionan e que están aí, pero que son moi difíciles de pensar. Moito máis difíciles do que pensamos. Porque desde pequeno nos machacaron que o galego non serve para nada, que o galego pasado da ornella é inútil, que é unha lingua que ten un uso horrible. Cantidade delas. Bueno, probablemente, se o pensamos de maneira razonable, podemos las deixar atrás, pero moitas veces están aí e pensan en nós e condicionan as nosas escolas. Tamén o condiciona o feito de que vivimos nunha sociedade franquista ata aí un pouco tempo. E iso está aí, de onde non son. E a veces é difícil de detectar. No ano 1952, un psicólogo norteamericano que se chamaba Solomon Asch fixo un experimento de Asch, un experimento bastante coñecido, e que a mí me chama moito a atención, ¿no? Porque moitas veces sabemos o que temos que facer, non concordamos con que, de verdade, o galego hai que usarlo, hai que ensinarlo, pero en determinados contextos iso é difícil, porque temos a sensación de que ninguén máis o fai. Cidades grandes como Coruña, como Vigo, non tan grandes tamén, ¿no? Temos un pouco a sensación de último moicano. É sorprendente ás veces se ti te mantés en galego a cantidade de xente que non empeza a falar. Pero é moi difícil ás veces manter as propias condicións cando tes a sensación de que eres un único que fala. O experimento de Asch era un experimento moi simple que consistía en unha letera con unha serie de candidatos ao que aparentemente era un test sobre a longitud de líneas. Entón preguntábase cal desas líneas de aí A, B ou C corresponde coa línea que está en un único cartón, ¿no? Está claro que a resposta correcta é a C. Se alguén considera que a resposta correcta non é a C, recomendo que consulte o seu grupo. O experimento consistía en que se sometía este test por un grupo de persoas, pero dese grupo de persoas só unha ia ser sometida realmente ao test. O resto eran actores que estaban compinchados para decir no, a resposta correcta é A. E o que se vía era ata que punto esa persoa mantiña as propias condicións, decía C, ou acababa dicindo, bueno, A, porque todo o mundo di A. Non sei se temos son.
Non sei se può reproducir. Bueno, en calquer caso, non ten un mayor importancia. O resultado era sorprendente. A maior parte da xente decía, daba a resposta que daban os demais. Evidentemente, o candidato que estaba ali, sometendo o seu test, non era o primeiro en responder, respondían uns cantos antes que a él, non era tampouco o último. Na primeira rolda de respostas mantiñase na que a él parecía que era correcta, pero despois acababa deixando seguir polos demais. É algo moi potente o que fan os demais a hora de condicionar o noso comportamento. Xa demos nas colas. A veces chegades a un sitio onde hai 2 colas, unha máis longa e outra máis curta, e veredes que a maior parte da xente vai a cola longa. Ponse onde están os outros. Isto hai experimentos tamén. Moitas veces actuamos guiados polo que os demais fan. Ainda que a veces esa actuación sea contraria a nós. Non me quero alargar máis, porque se paso 9 minutos da hora de remate. Disculpademe a exposición así, tan accidentada con fallos técnicos e demais, pero bueno, o que eu quería transmitirvos, e insisto, así de maneira un pouco recortada, é o feito de que o galego, eu estou convencido de que constitúe unha oportunidade para os alumnos con necesidades especiais, por defectos ou por excesos que os tratades, e que o galego é noso, depende de nós. O galego vai seguir existindo se os galegos queremos que siga existindo. Pero se non queremos, se nos interesa, se o deixamos para que fagan os outros, se non pode chegar a desaparecer. Estamos moi longe disso, pero é unha posibilidade que temos que ter presente. Nada, moitas gracias.